Para min isto está mal, é que non vos dades conta. O galego está en digloxa e que a ninguén lle importa. Pois eu digo que o galego é unha lingua excepcional, porque non estar na prensa e ata nun documental. Servizos como o ensino, nos que falan castelán, ti falas en galego e ainda lles parece mal. Hai que aprender idiomas, galego é fundamental. Inglés, francés ou chinés e ata incluso castelán. Esta lingua tan fermosa, eu non quero que se perda. Hai que defender o idioma, pero non hai quen o aprenda. Ademais da nosa lingua, moito patrimonio temos, como a muralla lucense ou os bonitos museos. Este é o noso deber, como galegas e galegos. A nosa lingua non para, todos a falar galego. Os galegos polo mundo inclúese neste lote, fala de todos galego, hai que expandilo o pegote. Preguntaredes por que estamos a regueifar, pois porque a nosa copla o noso xeito de rifar. Rifa, rifa, cos que non deixan avanzar camiño, expanden malas noticias, parecen un paxariño. Quero vivir en galego, por algo estou na Galicia, defender o noso idioma non ten ningunha